resultados da enquisa sobre a percepción da violencia de xénero no rural. É a segunda vez que facemos esta enquisa. A primeira vez foi no ano 2017, daquela fomos pioneiras, e serviu ademais de base para que o Ministerio de Igualdade fixera unha macroenquisa no ano 2019 tamén sobre a percepción da violencia de xénero no rural. Que fomos pioneiras, foi a primeira vez que se analizou a violencia de xénero no rural. Precisamos, ademais, porque precisamos actualizala, porque tamén precisamos saber a evolución e o impacto que as campañas e os recursos teñen no rural, e ademais se son percibidos esas campañas e eses recursos positivamente polas mulleres. Hai que ter en conta que a violencia de xénero é unha das grandes feridas sociais do noso tempo e que non entende de fronteiras. E no rural acostuma a vir agochada baixo capas adicionais de illamento, dependencia económica, presión social e falta de recursos próximos. Por iso tamén faise imprescindible contar con datos propios do rural, contextualizados e actualizados, que nos permitan coñecer como se manifesta a violencia nas nosas aldeas e, sobre todo, como perciben as mulleres a súa propia seguridade, os servicios existentes e obstáculos que deben afrontar. Recordando que o dirá Rosi despois, na enquisa anterior, do 2017, creo que o 80% das mulleres do rural non se identificaban coas campañas de prevención da violencia de xénero, co cal faise preciso, é necesario avanzar niso. Precisamos campañas específicas para elas. A enquisa que hoxe presentamos foi elaborada en colaboración coas asociacións de mulleres. Creo que a maioría son ademais das que contestaron son mulleres, tamén de persoas voluntarias que nos axudaron a chegar onde a veces non chegan nin as propias institucións. Tamén queremos dar as grazas ademais por colaborar, por confiar en nós e por contarnos as súas experiencias nun tema tan sensible. E estes resultados que iremos desgranando pouco a pouco, deixan claro que ainda queda moito por facer. Detectamos que moitas mulleres continúan tendo dificultades para identificar a violencia económica, a violencia psicolóxica, que persisten o medo e a desprotección, a falta de transporte, algo moi importante no rural, a escaseza de recursos próximos e o temor ao sinalamento social. No rural ainda sigue habendo sinalamento social. Tamén observamos a necesidade de reforzar a formación, a prevención ou o acompañamento, tanto para as vítimas como para o entorno comunitario. Pretendemos, ademais, con estes resultados que temos agora, que axuden a que as administracións fagan políticas máis eficaces, que poñan a disposición das mulleres servizos máis accesibles e respostas máis humanas. E ademais, que é preciso máis o compromiso de toda a cidadanía, non só a parte das administracións, que son as responsables. Tamén precisamos facer sensible a cidadanía do rural, como falaba antes do sinalamento social. É preciso que se empatice coas víctimas, e no rural fai falta formación para iso, para a propia poboación do rural e do entorno das vítimas. Todos os datos da enquisa, porque a levades con vos, polo tanto podedes con tranquilidade desgranar a propia enquisa, pero sí que de alguna maneira vou a intentar desgranar os datos máis salientables, como decía Verónica, partindo da base de que esta é unha enquisa de percepción, que é a percepción das nosas asociadas, das mulleres das nosas asociacións, das mulleres do rural, sobre como lles afecta a violencia de xénero, que ten as mesmas preguntas, ou unha parte importante das mesmas preguntas que na do ano 17, para que pudéramos facer esa comparativa e, polo tanto, medir a evolución dos indicadores, e que tamén incorpora algunhas preguntas novas. Vou intentar non ser excesivamente exhaustiva, pero sí dar os datos que nos parecen máis relevantes. Por un lado, aínda que non nos gusta, pero sí entendo que debemos facer un mínimo perfil das persoas, das mulleres que responden a esta enquisa, porque maioritariamente foron mulleres. Apenas un 2% das persoas que responderon foron homes. E, polo tanto, ese perfil dice que o 84% das persoas que responderon a esta enquisa son mulleres que viven no que elas definen como zonas rurais,
Por lo tanto, é unha enquisa de mulleres rurais e que teñen entre 46 e 65 anos e, además, un dos primeiros indicadores que temos é que para o 32% todavía é moi difícil identificar correctamente cal é a definición de violencia de xénero. Isto xa pasaba na enquisa do 17 e se volve a repetir. Por lo tanto, é moi complicado traballar en un aspecto preventivo de denuncia si dificilmente podemos identificar cal é a definición do que queremos facer. Para o 72% das mulleres entrevistadas existe un aumento da violencia de xénero no rural nos últimos anos e para o 92% a información da que dispoñen no seu entorno máis inmediato non é suficiente, non teñen suficiente información como para poder enfrentar a violencia. Ademais, tamén xa o sinalaba a Verónica, porque ese foi un dos resultados da enquisa do 17, sí que ten millorado o coñecemento das campañas informativas e formativas da violencia de xénero. En este caso chega a un 87% que dice coñecer algunha campaña e isto aumenta 20 puntos con respecto ao 2017, polo tanto, en ese sentido sí que se ten avanzado. As máis coñecidas son o 016, que é unha campaña moi genérica, moi amplia, na que participan todas as administracións, e a seguinte é a da Todos en Negro contra a violencia de xénero, polo tanto, é a campaña máis amplia e a máis cercana, a de maior difusión, que é a do teléfono 016, e a que temos máis cerca, que é a que fan os concellos. Son as dúas campañas máis coñecidas, pero persiste que un 25% das mulleres entende que as campañas non están ben diseñadas e que non se sinten concernidas polas campañas. Por lo tanto, temos un déficit de capacidade de chegar ás mulleres e, además, o 74% desas mulleres indica que as campañas no rural non son suficientes. Eso, pois, unha porcentaxe evidentemente moi elevada. Como vos decía ao principio, para un 72% das mulleres entrevistadas pensa que a violencia de xénero aumentou no rural e aínda que disminúe un chisquiño en relación cos anos de 2017, sigue sendo unha cifra moi elevada. Outro dato que si nos interesaba era o tema da participación nas campañas, nos actos públicos que se fan de denuncia de repulsa da violencia de xénero e aí a maior parte das mulleres sí que manifestan que participan moitas veces ou algunha vez, millorando tamén en 10 puntos porcentuais sobre os datos de 2017. En este caso, o 58% casi das mulleres participan algunha vez e o 26,5% participan moitas veces. Por lo tanto, a concienciación e a participación pública das mulleres en actos de repulsa ou de condena ou actividades que teñen que ver contra a repulsa da violencia de xénero ten aumentado. Aínda así, máis da metade indican, 6 de cada 10 indican que no seu entorno non hai ningunha entidade que informe directamente e claramente e de maneira permanente sobre a violencia de xénero e sobre como combatila e os recursos que hai para combatila. Outro, vou ir pasando así por encima, outro dos datos que queríamos recoller é a percepción. Todas as mulleres, absolutamente todas as mulleres somos susceptibles de ser víctimas de violencia de xénero. Sin embargo, moitas veces percibimos que hai mulleres que de alguna maneira non o van a ser. E en este sentido, evidentemente, todas por igual podemos ser víctimas de violencia de xénero. O porcentaxe que reflexa si todas as mulleres podemos ser víctimas baixa casi 12 puntos en relación ca enquisa que fixemos no 2017 e pola conta medra a sensación de que as mulleres que poden ser de alguna maneira máis potencialmente víctimas de violencia de xénero son as mulleres máis vulnerables,
as que están en situación de vulnerabilidade. En este sentido, a enquisa de 2025 arroxa que casi o 15% das mulleres entrevistadas entenden que as mulleres en situación de vulnerabilidade, por exemplo, das redes, das contrasinais, dos teléfonos tamén, quero dicir, en ese sentido, creemos que a percepción de que é violencia, de que actos constituyen e poden ser constitutivos de accións de violencia de xénero, pois que a percepción ten mellorado, non me gusta decir mellorado, pero quero dicir, para que me entendades, eu creo que é a palabra axeitada, vale? E despois, que xa fixemos tamén no ano 2020, hai unha pregunta que é un pouco cales son os motivos polos que se pode chegar á violencia de xénero. Evidentemente, é unha destas preguntas nas que só hai unha resposta válida, que non hai ningún motivo que xustifique chegar á violencia de xénero, pero como é unha pregunta con resposta múltiple aberta, o que pretendemos con esta pregunta é de alguna maneira entender si todavía persisten mecanismos que podan xustificar a existencia da violencia de xénero nun entorno rural que, además, a maior parte das mulleres definen como un entorno onde o machismo e o peso da tradición e a cultura é moi importante. Entonces, aínda que a resposta válida, que esa de que non hai ningún motivo que a xustifique, alcanza un 71,90%, que está 3 puntos por debaixo do que alcanzou no 2017, sigue habendo polo tanto, un 29% de mulleres que de alguna maneira entenden que hai algo que a xustifique. E en esos algos que a xustifiquen, en esas búsquedas irracionais e incomprensibles de unha posible motivación, pois aparecen, por exemplo, ter un carácter violento, 56%, os celos, os ciúmes e a desconfianza, un 52%, as drogas ou o alcohol, un 48%, os malos tratos na infancia, un 48%, polo tanto, sigue existindo esa necesidade irracional e injustificable de buscar unha motivación para xustificar o injustificable, que se cometan actos de violencia contra as mulleres. E isto é un indicativo de todo o que temos que traballar. Esta percepción, estas preguntas nos levan ao que é, digamos, tamén outra parte central da recopilación de datos da enquisa, non? Que si directamente coñecen algún caso de violencia de xénero no seu entorno. Mirade, o 50% das mulleres contestan que sí. Polo tanto, a metade das mulleres entrevistadas coñecen directamente a alguén no seu entorno que é víctima de violencia de xénero. Un 9% prefiren non contestar. Polo tanto, deberíamos supoñer que probablemente prefiren non contestar porque a resposta probablemente tamén infire un sí. Porque tamén hai unha resposta clara que non, e polo tanto, esa resposta clara que non, que é o 41%, excluye que ese outro 59%, case o 60%, dicen que sí. 6 de cada 10 mulleres entrevistadas responden que coñecen a alguén no seu entorno que é víctima de violencia de xénero. E desas persoas que coñecen algún caso directamente no seu entorno, se lles pregunta que se en caso afirmativo saben se existe denuncia, e solamente un 37% declaran que sí saben que existe denuncia. Polo tanto, 6 de cada 10 mulleres coñecen un caso de violencia no seu entorno e solamente 4 de cada 6 desos casos son denunciados con total claridade. Eso nos pode levar a pensar o número terrible de víctimas de violencia de xénero que temos no rural, todavía que non saliron dese círculo de violencia e que non teñen denunciado a violencia. E lles preguntamos tamén, porque para nós era un dato importante, se coñecían a idade da víctima. Ao 50% indican que estarían entre os 26 e os 45 anos. Tamén lles preguntamos se coñecen o tempo que levan en esa situación, dentro desa situación de violencia,
e para un 25% indica que leva máis de 10 anos e un 21,70% refire que toda a vida. E isto garda relación con unha pregunta que se fixo na macroenquisa que fixo o Ministerio no seu momento, que indicaba que as mulleres que denunciaban violencia de xénero nos concellos de menos de 20.000 habitantes o denunciaban despois de máis de 20 anos de maltrato. E esta enquisa ven un pouco a refrendar ese dato que xa figuraba nas enquisas anteriores. Xa o indicaba a Verónica, que en canto se pregunta cales son os motivos polos que non se denuncia, pois os medos siguen sendo o principal motivo, a vergoña, o que dirán, a falta de independencia económico e a falta de recursos propios. Xa vos indiquei que para o 75% prácticamente sigue sin existir suficiente información no medio rural. Consideran, además, que non estamos igual de protegidas. O 76,77% entende que no medio rural as mulleres non estamos igual de protegidas fronte á violencia de xénero. E cando lle preguntas a quen recorrirían, aquí sí que se moveron tamén os datos porcentuais, os podedes ver na gráfica, en relación co ano 21, o que vemos é que crece a confianza, digamos, nas institucións e nos profesionais. E iso é bo, porque de alguna maneira entende que se está facendo desde esos ámbitos un bo traballo. Tamén, en canto outro dato que para nós era importante, a percepción sobre a actuación da xusticia en relación cos casos de violencia de xénero. A maior parte das mulleres considera, un 75,10%, considera que o sistema actúa de maneira lenta, poñendo en perigo as víctimas, e aínda que denuncies, un 63% considera que non estamos igual de protegidas, un 50% considera que existen moitos prexuicios e además medra notablemente a percepción de que os delitos de violencia de xénero non están suficientemente perseguidos dentro do ámbito da xusticia. Estos, digamos, que son as respostas directas. Podedelos ver con tranquilidade e, además, estamos a vosa disposición para contestar. Entón, sí que quero facer unha última reflexión. Además, nas últimas 2 páxinas, digamos que tedes esas algunhas conclusións da enquisa, donde parte do que vos acabo de relatar xa está redactado sintéticamente. E a última reflexión que vos quero facer, que tamén está aí por escrito, é que, desde o noso punto de vista, o factor territorio opera de maneira negativa nas posibilidades das mulleres de denunciar, nas posibilidades das mulleres de achegarse a un recurso público e nas posibilidades ou na percepción que teñen as mulleres de ser protegidas e ser cuidadas por parte do sistema que o ten que facer. Polo tanto, para nós o factor territorio sí é un factor que opera e, polo tanto, é un factor que debe seguir sendo estudiado de maneira directa, quer decir, é algo que vemos que influye e, polo tanto, temos que saber como influye para saber como operar en contra para mitigar esta situación. Temos claramente unha maior dificultade de acceso aos servicios públicos pola ausencia de unha rede suficiente e pola distancia e as dificultades de achegarse a él. E, además, un último dato que vos vou a dar, que tamén o tedes aí, é que a raíz da enquisa de 2017 e de 2019, no 2020, FADEMUR puxo en marcha o Observatorio da Violencia de Xénero no Medio Rural. E desde entonces vimos recollendo os datos relativos os asesinatos machistas e a violencia vicaria nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Pois ben, desde o ano 2020, en datos a nivel de España, o 36,6% das vítimas de violencia de xénero e o 47,36% das vítimas de violencia vicaria vivían en poblacións de menos de 20.000 habitantes. Polo tanto, a prevalencia da violencia de xénero, da expresión máis dramática e máis terrible da violencia de xénero, que a violencia machista, os asesinatos machistas e a violencia vicaria, é terrible, porque nos concellos de menos de 20.000 habitantes solamente vivimos o 17% da poboación. E se esos datos os traemos ao territorio galego, se os traemos a Galicia, os datos son aínda
máis significativos e máis terribles, porque das 16 mulleres asesinadas en Galicia desde o ano 2020, 10 vivían en municipios de menos de 20.000 habitantes, o que nos daría unha prevalencia do 62,5%. Si estes datos non son suficientes para que dende as administracións e dende o conxunto da sociedade tomemos conciencia de que o territorio opera en contra das mulleres víctimas de violencia de xénero, non sei como vamos a ter que contar. Pero creemos que estes datos, despois de unha enquisa no 17, unha enquisa no 19 e unha enquisa no 25, poden corroborar e aseverar que o factor territorio é un factor determinante na loita contra a violencia de xénero e, polo tanto, todos temos que poñer da nosa parte. Desde FADEMUR poñemos a nosa parte, ca nosa rede de asociacións que todas delas participan dos espacios seguros contra a violencia de xénero. Calquer muller que sufra violencia de xénero no medio rural se poda chegar a calquera das 89 asociacións que compoñen FADEMUR e encontrar ali compañeiras que as atendan, as acompañen e as orienten, pero o noso traballo non é suficiente e para eso pedimos a complicidade de todas as administracións e de todas as institucións para que dunha vez nos tomemos en serio que a loita contra a violencia de xénero no rural necesita de máis medios, de medios específicos e necesita de campañas de actuación urxentes. A rede de servicios é mínima, decir pois que temos 87 ou 89 centros de información a mulleres para 313 concellos, é unha evidencia, aínda que nos servicios sociais municipais casi todos os concellos, excepto os máis pequenos, teñen algún personal, basicamente está dedicado a todo tipo de circunstancias e que a poboación envellecida pois tamén é unha carga de traballo amplia e entonces tampouco a veces non teñen a formación específica. A participación dos servicios sanitarios eu creo que é unha das cousas que ao mellor habría que mirar, pero tamén é verdade, e o decimos moitas veces, cando tú vas ao médico, o médico pode inferir que se tú tes un tratamento prolongado, que pode ao mellor pensar que tes esa trastenda non de violencia dentro da casa, pero non estamos vendo unha actuación proactiva dos servicios sociais no que é a actuación e a denuncia, vale? Por qué? Porque, e iso tamén saleu nas outras enquisas que se fixeron en relación co personal de atención sociosanitaria e de servicios sociais nos concellos, ao final eles tamén teñen medios limitados e ao final o médico que me atende a min tamén atende a miña nai, a miña sogra, o meu marido, tal, que dicir, a sociedade rural é unha sociedade que de alguna maneira opera polo coñecemento, pola cercanía, pola familiaridade, pola convivencia, opera en contra destas actuacións. Entonces, hai que ter unha actitude proactiva e aí todo o mundo ten que poñer da súa parte. Son moi poucas as denuncias, en general, non está o dato na enquisa porque se é un dato general, as denuncias que se fan desde terceiros. Eu coñezo un caso de violencia de xénero e eu sin autorización da víctima desde fora denuncio. Esos datos son datos generales da macroenquisa da Secretaría de Estado e son moi poucas e esas no rural seguro que son moitísimas menos. Eso de que dirán non meterte na vida do veciño, cada un sabe da súa casa. Entonces, toda esa maneira de vivir que temos no rural, que ten moitas cousas boas, en este caso opera en contra das mulleres víctimas. A presión social, a vergoña, o que dirán, os medos,